señoras e señores, son as 6:28 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais é que tedes unha vida, pois, sen salsa. Sen salsa, unha vida, pois, sen sal. Unha vida sen picante. Tedes nos que seguir nas redes sociais, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días no ano nestes 270 e pico programas que levamos, e que a veces, 73, está me dicindo a directora, 273 programas, e que cociñan dos persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía, un aplauso para eles. 273, eh? 273. Fuá. E mañán 274. Fuá. E luns 275 se chegamos, el luns, se pode ver. Sí. Bueno, Vamos chegado. Xulio, ti estás ben? Sí, espero chegar a luns Estás ben? tranquilamente. Sí. Estás ben? Sínteste ben? Sí. Estefanía Colmeiro, eu que sei, Bueno. a cociñeira do meu corazón, Xa empezamos. como está? Moi ben. Moi ben. Cañotas. Dixo tan baixo que ni nos coitaron na casa. Estás ben? Estou ben. Sí? Estou ben, estou ben. Xa me perdonaches despois de... Xa pasou moito tempo, xa me esqueceu. De por que foi? Porque estaba enfadada. E por que dixen que eras como era? Non me acorda. Eras como... O rencor é absurdo. É o rencor, van. Non leva ninguna O rencor é absurdo, É mellor non? pasar páxina. Xa veremos, xa veremos. E hoxe estamos todos... Por que estamos todos de azul? Estamos, sí, estamos moi cromáticos. Estamos moi ben, moi guapos, o fondo azul, Xulio Moi ben, azul, eu bien. azul, Estefanía preciosísima de azul. E creo que imos cociñar algo que lle gusta a todos os galegos e galegas, así que a ver que nos trae Mari Carmen de Ordes. Hola, chamo Mari Carmen de Órdenes. Vamos a decir como fago a empanada de polo. Boto medio vaso de agua, medio vaso de leite, un huevo, unha pizca de sal e un taquito de levadura e fariña. Amaso todo, deixo repousar durante unha hora. Pico unha cebola, medio pimiento roxo, medio pimiento verde. Pocho todo durante uns 15 minutos e incorporolle o polo, salpimentao e uns champiñóns. Recheo a empanada e unha hora ao forno. Despois a pinto con un pouquiño de aceite de oliva virgen extra para darlle un toque de brillo. Esa está, espero que vos guste. Chao, chao, un saúdo. Home, como nos vai gustar, porque la empanada... Epa, veña, que chegaron as festas de verán, as romarías, donde hai empanada todos os días para comer, para papar. Aí está, empanada de polo, hoxe no Voltas co Prato, señoras e señores. Por certo, buscad esta canción porque está moi ben, A mí me gusta la empanada. Está pronto rematemos xa busco. Ainda que a min, a bolos dous, como vamos todos de azul, gustaríame máis cantarvos. Es que este amor es azul como el mar azul. Así, Ti queres que cantaríamos te así. fiche unha orquesta ou... Xo dixen moitas veces, Xo dixen Faz. moitas veces. Bueno, Mari Carmen Non que nos chaman decía... máis. Non chama ninguna. Mari Carmen que nos decía que trae unha empanada de polo, que eu creo que é unha empanada moi típica de Galicia, moi habitual, pero non sei se vos, como sodes, daquela maneira, ides facer o mesmo. Xulio, Eu vou facer unha empanada de polo. en serio? Sí. Vou facer unha empanada de polo, pero cunha masa un poquinho diferente. Porque como non temos tempo, vou facer unha empanada, o sea, unha masa sin lévedo e sin repouso. O sea, mesturar e estirar. Eso que é E unha fornear. masa rápida. Unha masa rápida. Fas masa. É a masa máis rápida. Fas masa. Fast masa. Fas masa. Ti non fast. Eu non fago masa, nin non fago masa. nada. Bueno, Xulio vai facer unha masa rápida para a súa empanada de polo. Estefanía Colmeiro, que é o que você vai a facer? Eu vou facer unha empanada, pero un pouco máis oriental. Ao final vou facer unha pastela, que é unha empanada marroquí. Que é unha pasada. Que vai Unha pastela máis- que é unha pasada. É unha pasada. É unha pasada. É unha pasada. Vai máis especiada que a empanada tradicional galega. Vale, que é unha empanada, entendo. Ou Sí. É igual. típica marroquí. Sí, de Marrocos, que é como máis especiada. Sí, é máis especiada e a masa que se usa é unha pasta filo. Que é crujiente, entonces vai ao final, pois entre a textura crujiente e as especias, Vale, digamos vale. que é unha empanada de polo diferente. Gustoume porque ata Xulio xa dá por gañadora a Estefanía, así que hoxe, no Voltas co Prato, cociñamos empanada de polo, marchamos con Xulio Mato. No, vamos con Xulio Mato, que quería empezar él. Como con Xulio Mato? Non querías empezar ti? Vente aquí, cañotas. Dixerme que empezara... Dame. Que non te enteras. Dame, veña. Que A ver, non te empezo enteras. contigo. É que como me dixetes que querías despois enseñarme unha cousa... que non sei Nada, que- pero como son
Que? moi agudiña, podo facer dúas cousas ao mesmo tempo. Vale, perfecto. Non sei se ti eres capaz de facer dúas cousas ao mesmo tempo. Ningunha. Non, ningunha, costa. Entón, Non ves que me trabuco falando. Por unha beira, vamos a empezar dourando o polo. Vale, entón entendo que lle poso o lume A tope. máis ou menos alto, aí está, Sí. a tope, Para douralo e metes o polo aí, en vale. aceite. O sea, simplemente o vas a selar un pouquiño. non? Efectivamente, vamos a selar o polo. Ajá. E por outra beira vamos a ir preparando o que a base desta empanada. O rustrido. O rustrido. O rustrido. Me encanta o rustrido, sempre saben ben. O rustrido é a base de cebola Ajá. e estas especias que temos aquí. Tes moitísimas especies, mirad. Contame que temos tes por aí. xenxibre moído, Vale. pimentón doce, Ajá. cúrcuma, Vale. canela, Ajá. azúcar moído, Sal. sal. Tes azucre moído deste peneirado, por Sí, qué? porque xa verás, a pastela remátase con este azúcar moído. Pero non vai ser moi doce, azucre e canela. No, vai dar un contrapunto. Con estas especies é o contrapunto. Doce, salgado. Vamos a conseguir aí o famoso umami, o sexto sentido. Estou Temos coengo e perexil. moi a expectativa, levando azúcar e canela. Unha empanada, Galicia? Unha empanada con azúcar e canela, a ver que sai daqui. Unha pregunta, que partes do polo utilizas? Porque supoño que serás un pouco tiquismiquis, como todos os cociñeiros e cociñeiras, sobre a parte que me gusta máis, porque ten máis grasa, porque é máis saborosa, porque se De despeta mellor. tiquismiquis nada. No, hoxe en día, compénsanos mercar o polo enteiro. Vale. Mercamos o polo enteiro e cuarteámolo e así vai nos salir moito máis económico Vale. e de todo se aproveita, porque vai ir desmigado. Vai ir desmigado e con esta salsa sí que se pode aproveitar O sea, todo que che dá un polo. pouco igual, non? Todo, sí, dá un pouco igual. Si vas a comprar en específico, non queres mercar o polo enteiro, mercar partes con oso, que sempre van a estar máis tenras. Vale. Partes con oso, recomendamos partes con oso Contramuslo, do polo muslo. para a empanada de polo. Efectivamente. Por certo, se hai xente na casa que queira chamar, comentarnos algo de como fai a empanada ou ten algunha receita de empanada esta que pasou de pais a fillos ou de avós a fillos e a netos e ao que sexa, 664-483419, chamade ao Voltas co Prato e recordade que repartimos 50 euriños dunha vez e 50 doutro. Moi atentos ao Voltas co Prato porque estamos a xoves e xa imos camiño de final de mes. Fanny, algo máis? Sí, mira, Contanos. coa cebola, rustrímola, coas especies, Vale. xenxibre, pimentón doce, cúrcuma Vale. e vamos a botarlle as ervas, o coendro e o perexil. Vanlle dar moita cor, porque ao ser de especias tan coloridas vanlle dar cor. Valle dar unha Sí, cor, que sí, guai. a cúrcuma ao final Tingue tinlle moito. moito e o pimentón doce tamén. Tamén. E unhas hebras de azafrán. Ah, eso de Tamén. aí azafrán. E azafrán en hebra. Eu si me din, de verdad, si me din que estamos facendo unha empanada, non creo, É unha empanada, o que pasa que Unha empanada de polvo. típica marroquí. Sí, moi ben, moi ben. Sí, sí. Vai dar unha cor. Unha e xa- cor e os aromas, Oh. o sabor. Bueno, de verdade que xa arretende unha pasada o que é a cebola soa. Oh, que pasada. Bueno, vamos ver mentras tanto a Xulio Mato a ver como vai o noso empanadeiro particular. Que tal? Moi bien. Como estás? Pois un pouco preocupado polo que está facendo Fanny. Porque, Por qué? Porque dixen que me parece que é unha pasada. Ui, o sea que che gusta o que está facendo Estefanía Sí, Colmeiro, teño a esperanza que non lle salga. É a única esperanza que me queda. Vale, ten Apa, esperanza de que porque non lle salga ou que non lle gusta Mari Carmen, que é outra opción. Que tamén é unha Que non lle opción. gusta Mari Carmen, tamén. Pero bueno, asumir o risco ten que asumir a consecuencia Pero do esa risco. mistura, o sea, quer dicir, é arriscado, pero... Buah, pero está moi rica. Pero A mí claro. gusta moito, sí. Claro. Non se me ocurreu. E ti por que tes xa o polo feito? Porque mira, eu vou facer como o 90% da xente que fai empanada na casa. Sobrache algo? Aí está. Pois aproveitámolo. Receita de aproveitamento. En No este- Voltas co Prato, en- neste caso vai no facer Xulio Empanadas Mato. En este caso, pois un poquinho de polo frito, que hai un poquinho de peituga, un poquinho de contramuslo, un poquinho de zanco, entón, pois mira, desmigámolo un pouco, picámolo e aí teño allo, cebola e pemento verde. Estou vendo que estás picando tamén a pele. Sí, todo, vai todo. É Vale, aproveitamento, vai todo. Vale, Porque vale. este, como é polo da casa, como se suele decir, non ten hormonas. Pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. Esta, non sei Sabe quen- hasta os coros, Non sei quen se encarga neste programa da selección musical, pero de verdade que está para un Emmy. Sí, a ti Hai ace- que dar un Emmy á selección musical deste... A ti un acértache- Martín Codax. acértache de todas, Eu sei todas. El pollito pío, el pollito pío, pollito pío. Bueno, mira, Veña, entón, temos cóntame. aquí.
Isto xa, ves, empeza a dourar, vamos a baixar un pouquiño, Vale. e vamos botar aquí. Arrecende Vamos ben, botar aquí Arrecende moi ben. o noso polo e que se vai cociñando pouquinho a pouco. Pero este polo xa está cociñado. Bueno, que vai axudando Que vaya collendo. co jugo, con todo eso, que se nos unifique un pouquiño todo. Vale, vale. Todo o recheo, vale? Que é a nosa... Non sei como lle chamades en Arzúa, nos chamamos de pastramada. Rostrido, pastramada, O sea, sí, pastramada. pastrumada. Non pastrumada, máis ben. Vale, mira, vamos a botar. O rostrido da empanada. Creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe, porque estamos facendo empanadas, pero igual non empanadas como ela pensaba. A ver que lle parece a Mari Carmen de Ordes. Un aplauso para ela. Hola, Mari Carmen. Hola. Que tal, como estás? Ben. Mari Carmen propoñía unha empanada de polo e eles, máis menos que máis, fixeronche caso. Máis menos que máis. Pero vale. eu estou facendo unha empanada de polo. Vale. Ten moi boa pinta, Sí, calquera a dos verdade é que deles. a de Xulio... Mira, vamos a ver, vamos a ver. Eu estou facendo unha empanada de Arrímate, polo. arrímate, Mira, arrímate. teño un sofritinho de allo. Que ben huele. Verdad, Moitas arrecende gracias. moi ben, dá gusto. Mira, Esa parecese máis a miña receta. claro, allo, cebola, un poquinho de pimento verde e un poquinho de polo. E aquí, como non temos tempo, mira, vou facer unha masa rápida. Teño aquí 450 gramos de Isto vamos a fariña. explicar ben, porque hai xente na casa que ao mellor quere pillar a receita da masa rápida, entón, Isto é supersinxelo. 450 gramos de fariña. De fariña. Un poquinho de sal, eso é o gusto, como, Vale. como se queremos sin sal. E despois teño 3 ingredientes. De cada un deles, 125 gramos. Leite, viño branco e aceite de oliva. Vale. Un aceite de oliva a poder ser suave. Leite. É igual a orde en que botemos, pero botamos todo a vez. Vale. Leite, viño branco e aceite que sexa suave. Eso é. Sí, porque senón é un poquinho invasivo demais. E agora simplemente vamos mesturar. Pero eso non tens que ter tino con que faga grumos ou No, algo no, así. isto non fai grumos Nada. porque o aceite axúdanos a que non faga grumos, Vale. Vale. Entón, mira, é unha masa super sinxela e non falla, Ademais, con esas medidas non falla. Ostras. Mari Carmen, Non falla ata hoxe, que falle. Ti viras algunha vez unha masa rápida así destes? Sí, bueno, eu tamén le fago rápido. Sí? Sí. Vale. Te fala así, con estas cantidades. Sí, bueno, non lle boto aceite. Non lle boto aceite. Botolle leite, agua, huevo. Ah, pois vai sin ovo, pero mira, ves, a Mira masa que xa rápido. hacemos. Pero sí, tamén é E algo agora así vamos a traballar un rápido. pouquiño. Sí, alucino. Non leva levedo, ni necesita repouso, ni nada. Pero levadura sí que lle botache. No, nada, nada. No, botoulle nada. un chisco de sal, nada máis. Sí, un Nada chiquinho de máis. sal. Esta vai te sorprender porque co viño dá unha sensación así un poquinho saldrada. Pasa. Pero vamos a ir aquí. Vale. Bueno, pois deixamos a Xulio coa súa masa rápida. Vamos con Estefanía, vente. Vamos ver que fai Estefanía. Estefanía sí que xa Hola. botou por Hola, fora. Mari Carmen. Botou por fora. Ui, que pintaza tamén, Mira, podes subir, Olei. Mira. Fuá. Isto Galicia. Xa me alimentei. Cheirando isto, Sí, verdad? xa me alimentei, sí. Mari Xa Carmen, está. gusta o contraste de sabores? Sí. Sí? Ui. Pois esta receita vaiche sorprender porque é o contraste de sabores. Sí. É unha empanada, pero marroquí. Leva base de cebola, como a empanada tradicional, e vai con especies, xenxibre, pimentón doce, Botón de canela, azúcar moído, vai levar. azúcar? Sí. ao remate vai levar o azúcar moído. Por riba, non? Entendo. A sal, a pimenta, a cúrcuma. Vamos, é moi especiada, pero todo moi ben equilibrado. E tamén leva ervas aromáticas, coentro e perexil. Todo moi ben equilibrado e lutí. Sí, porque Que eu sou decir? unha persona moi equilibrada. Xa, pero as cantidades ao mellor... Ai, Ten cauche- cuidado co que dis. Xa estamos, non se lle pode dicir nada a esta Ten muller cuidado co tampouco, que dis. De verdad. Oh, que cousa. Bueno, que máis? Tens que probala realmente. vou a probar. E despois, a masa desta empanada é unha pasta filo, non sei se a coñeces, que é unha pasta moi crocante. Entonces, ao final, pois vai a estar ese contraste, pois, da masa contraste, o sea, da masa crujiente, Sí. co recheo, coas especies, ao final vai ser unha explosión de sabores. Sí. Teño que confesarche que Xulio está un pouco nervioso porque lle parece unha Por qué? receita espectacular. Pola idea, simplemente pola idea. Bueno, Despois veremos se nervioso, está... nervioso A ver o tampouco, resultado Claro, final. veremos se está equilibrado ou non, iso imolo ver. Porque Bueno, cañotas Teñen duda moi de boa min. pinta as dúas, desde logo. eu non dudo dela. Mari Carmen, antes de sentarte unha preguntiña, xa sabes, cal das dúas receitas queres ti que che pode gustar máis ou sorprender, porque ao mellor a sorpresa no padal... Bueno, vou esperar hasta o final, vale? Vale. Porque non os quero poñer tampouco nerviosos. No, estes non se poñen nerviosos, só. Sí. Que va, estes non se Vou poñen esperar a nada. probar. Vale, moi ben, pois vouche pedir que vayas ao sofá dos sufridores, despois chámate, vale? Moi ben, Un aplauso veña. para Mari Carmen, que está con nós, con a voltas co prato de Ordes. Cañotas, ¿Qué? antes de nada, necesito un favor. Que queres?
Dille que me acerquen a masa. Pódelo dicir ti, Mira, di aí, por Gloria, favor. Rocío, Por favor. Lola, por favor. Que Podedesme Pero achegar as tres, a canta masa masa, da empanada? Sí. Algo máis Graciñas. que dicir? Nada máis. Está ben así? Está todo perfecto. Din que está todo xa preparado para ti. Gracias. Todo listo, todo Gracias. listo. Sí, o directo que Non- ten a cociña non en directo na non televisión dubidaba. de Galicia. Non dubidabas delas, Non verdad? dubidaba Home, delas. Era o que me faltaba xa. Bueno, creo que temos algunha chamada por aí, creo que hai xente na casa que quere falar con nós. Hola, que tal? Boa tarde. Belén. Belén de Rianxo. Hola. Hola, que tal? Boa Como- tarde. Como estás? Moi ben, que tal vos? Moi ben, a verdade é que moi ben. Rematando a semana, que xa estamos a xoves. Belén, unha cousiña, e imagino que en Rianxo sodes de comer empanada. Sí, nos dedicámonos a facela, sí. Como? Sí. Ti fas empanadas, Belén? Sí, temos unha panadería Pireta. Estou falando con unha persoa profesional da empanada. Bueno, tanto que sí, pero pódese dicir que sí. Home, profesional é que vives deso. Entón, Sí, profesional sí. tens que ser. Pois, contame, facedes empanada de polo, por exemplo, como a que facemos hoxe nós? Sí, facemos empanada de polo con torta e con polo con champiñóns. Buah, polo con zorza, cuidado con eso, Polo con zorza é unha boa bomba, pero ten que Sí. estar riquísimo eso, Belén? Ten que estar moi rico. É certo o que se di de que aos galegos e as galegas que nos encanta a empanada, que comemos moitísima empanada? Pois a verdade é que sí, e sobre todo nos meses de verán, sí que se come moita empanada Claro. de todos os sabores, claro. Claro, que cantidad de xente che encargará a empanada para levar á praia, de merenda, do que sexa, non? Para as festas. Para festas, Claro. para feiras, para todo. Sí, Que gusto. sí, para a playa. Que gusto, que gusto. Bueno, pois Belén, que vendades moitas empanadas, vale, durante todo o ano, non só no verán, e xa sabes que podes vir ao programa cando queiras, vale? Vale, gracias. Veña, un bico Veña. enorme. Gracias por Veña, chamar. hasta logo. Un bico enorme. Ai, cando a empanada aparece nunha mesa, sabedes que hai? Hai alegría. Sexa nunha boda ou romaría sempre triunfa. E xa era así hai 1000 anos ou máis. Este que ides ver é o Pórtico da Gloria, unha maravilla do románico que visitan millóns de persoas. E que temos aquí? Pois unha empanada. O mestre Mateo deixou unhas boas talladas en Santiago para que ninguén esqueza o moito que nos gusta. E cal é a nosa favorita? Pois calquera, sempre que estea feita con arte e cariño, eso sin dúbida. Boa masa, boa zaragallada e andando. En cada parroquia temos profesionais do tema, sexa de raxo, sardiña, anguía, coello, champiñón ou zamburiñas. O importante é buscar unha boa excusa para comela. E lembrade, sempre hai preto de vos unha festa da empanada, da igual. Donde vivades? A Bandeira, Carral, Gondomar, Allariz, Chantada, consultade as datas e ide por ali porque sempre é boa idea. Xa sabedes que as nosas receitas onde van estar? En @voltascoprato, sempre penduradas. Eu alucinei, Xulio, co do mestre Mateo porque resulta que o mestre Mateo deixou unha empanada, non, nunha figura, Sí, que por sí. riba tiña no pescozo unha serpe e resulta que era a representación do inferno, porque para el, para o mestre Mateo, igual que para min, o inferno é non poder comer unha empanada. Sí? O inferno é non poder comer unha empanada. Dixo, se non como empanada, eso é o peor que me pode pasar na vida. Pero seguro que era ese o sentido, ou ao revés? No, que é así, que é así. Ah. Bueno, estamos dicindo a directora, se non decimos ya ela que... Vale, no. Non? Me sorprende. No, É unha que sí, é unha historia moi bonita, Que sí, a historia é moi chula, É Pois, moi chula, é moi chula. Non tiñas pinta ti de saber eso, Podes ir ao Partido da Gloria. No, eu coñezo a figura da empanada. Pois non parece. Sí. Ten unha serpe no pescozo e non pode No, comer a pero- empanada porque está a serpe dicindo É que eu non atrás. vexo moi ben, entón a serpe na vin. No, xa sei que non ves moi ben, que cando colles o móvil xa sei como faz así. Sí. Pero eso porque mo dixo oficio, pa Así, o codo. Así, De verdad, Mandou É un unha oficio. cousa- É unha cousa... É o fisioterapeuta. Buah. Xa chegarás. No, xa. Xa Xa chegarei. chegarás aos anos que aparentas. Xa chegarei, Peti, xa chegaches. Si, eu cheguei, por suerte. Bueno, Sabes- mira, sabes como- atende ao No, tema. sabes como decía o meu pai? Eu aos meus xa cheguei, a ver como chegas ti. Eso é. Mira, Veña, contame. Dirás, que estar facendo? Pois eu, intentar sobrevivir á pastela que está facendo Fanny. Xa. Entón, fixen, é todo con queixo, Va, xa. pan Con e viño. andan camiño. Pan, Bueno, queixo e viño andan eso. camiño. É así, é Mira. así. Mira, estamos vendo aí as Teño- túas empanadas, na Mira, casa. queixo, polo e zaragallada. A zaragallada de Estefanía e a empanada de Xulio. Con isto xa penso que teño máis posibilidades que... O botarlle o queixo. A botarlle o queixo, Xa. que antes. Entón, mira, Sí.
como ves, a masa, quedounos unha masa moi elástica, ves? Isto, para a xente da casa, non é broma que esta masa acaba de facela en directo. Non fixen, mira, O sea, de feito rompemos aquí un poquinho, pero non hai problema. Sí, Como había que abrila, xa queda aberta. esta masa, o sea, fixo agora mesmo e válelle para unha empanada. Sí. Esta Feita aquí en directo. non leva É así, lévedo, repouso 5 minutos porque te tienen que esperar a ti, que senón nin eso. Podemos ter xa a zaragallada fría Sí. e preparada, si que é mellor botar a zaragallada fría sempre a empanada. Facela no momento, válenos para isto, sírvenos para unha pizza, sírvenos para o que queiramos. Parece unha empanadilla xigante, así, ao estar dobrada por aquí, verdad? Sí, Parece porque como fixe unha así empanadilla un xigante. pouco, facéndolle un guiño os italianos co seu calzone. Oh, que rico está o calzone. Xa que leva o queixo por dentro, pois mira, Que rico. doblámoslo así, abrímoslo un pouquiño. Facemos yogur aquí, E agora vamos vamos a botar un poquinho de aceite, Bueno, que despois lle botaremos outro pouco, despois lle botaremos outro pouquiño sacala, como ben di a nosa convidada, para que lle dé un poquiño de brillo, Un pouco de brilla e quede bonita. que quede bonita. Entón, agora isto, mira, metémoslo no forno, entre 170 e 180 graus, dependendo tal, pois aproximadamente unha media hora, que media hora Media debería horiña. estar. Si tiveramos un pouco máis de programa, chegábamos a media hora. Pero bueno, hai que facer un Pero poquinho. vamos a... Ui, vai, que tiro isto. Vamos a facer un pouco de máxia televisiva. Vou abrir aquí a porta. Veña. Moi Que ben. queres de son? De son, pois, é igual. Dache igual? Non estou... Eso, por exemplo. Ese, por o galo, por exemplo. Veña, pois, mentras Eu, mentre non me poñas unha canción das túas, 170 graus. Media horiña, vamos con Estefanía Colmeiro. El pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. El pollito pío. En la radio hay una gallina. ¿Qué? En el hay una gallina. Y el pollito pío, el pollito pío, el pollito pío. ¿No? É así? Sí. Veña, sí. A Fanny non lle fai ningunha gracia nada do que fago eu. Nada. non me extraña. Eso dilo ti, pero bueno. Que é esta sopa? Eu estou concentrando. Non é a sopa. Esta é unha sopa. Vamos a ver. O Esta polo é unha sopa. puxémolo a cociñar. Sí. Entón, separamos despois o polo da cebola coas especias. Iso é a zaragallada? Esta é a zaragallada. Pero xa un... Non é unha sopa, cañotas. É o xugo da cebola. Non lle engadín caldo en ningún momento. O En xugo da serio? cebola, efectivamente, ti biches que lle engadín caldo. No, por eso. Ah. É queda Vale. así de líquido. Queda líquido e agora hai que cocelo con ovo. Introducinlle ovo a leva ovo. esa masa e agora, Vale. ao cociñar o ovo, vai E agora vai a solidificar espesar. co ovo. Efectivamente, que eso vai a ser, ao final, a base da nosa empanada. Bueno, aí está, esa é a pasta filo. Esta é a pasta filo. Importante, esta pasta hai que pintala con manteiga. Xulio, podes vir, podes vir Sí, pa aquí. que Vente, gracias. Entonces arrímate con vamos nós, hombre. colocando, claro. vamos colocando lámina Bueno. e pintamos. Para a base, para facela así un pouco sólida, vamos a poñer 3 láminas, vale? Así A ver se pintadas aprendes algo, con Xu. manteiga. Pois sí. A ver E te aprendes agora, tú. na base, vamos a poñer esa cebola con ese ovo. Ah, mira, ves, E vamos estáse a como, mira, facer- mira o que decía ela, parece como que está callando, non? Ahora xa, Un pouco. ahora xa coallou. Ah, Al final o ovo axuda a coallar. bueno, estou alucinando con isto. E agora, por capas, a Vai, primeira facendo superben. capa Como a recente, vai a ser esta cebola Sí, sí. con as especias Oba. e Que co pasada. ovo. E despois na seguinte capa vamos a poñer o que é o polo O polo, desmigado. porque vai ser por capas, non? Efectivamente, e na última capa tostei unhas améndoas. Para poñerlle por riba. Efectivamente. E como Es dis que se chama a túa receita? pastela. Pois, pregunta de concurso por 50 euriños, como se chama a receita que fai hoxe Estefanía Colmeiro? Pastela De polo. de polo. O sea, pastela, válenos pastela. 664-483-419, chamade ao voltas co prato, 50 euriños en xogo. Queremos repartir cartos, e así que, chamade, temos os teléfonos abertos. Ahora Entón, xa lle poñemos a capa do polo. E Vale. por último, poñémoslle a capa de améndoa. da améndoa que está picadiña e tostada. Así, ves? Xulio, Sí, mira sí, que sí. sempre me... Sí, sí, mira sí. que sempre me... No, Sí, no, sí, sí. en serio. Sempre me meto contigo, pero é que o de hoxe de Estefanía pasou o xogo, Sí, sí. Pasou o Pero xogo. pas- pasou uno pa ben pero é ou pasou uno pero é pa un mal? recetón, É un receitón este, Vale, vamos a cerrala e Está to- pintámola con manteiga e xa para o Está forno. toda contenta e concentrada, ves? Ni Home, nos fai claro. caso, nos dicindolle que receitón, que tal, A ver, cañotas, Ábrella- por favor, ábrella a ábreme a porta porta do do forno, fai algo. Deixa de laretar aí con Xulio. Ai, Gracias, Xulio. aí o tes. Canto tempo ten que ir ao forno, Estefanía? O forno de 20 a 30 minutos a 180 grados.
20, 30 minutos, máis ou menos como Xulio Mato, el media hora, 170, 180 graus. Tío. Efectivamente. Que son queres? O galo xa o pediu el. A ovella. A ovella. A ovella. Para Estefanía Colmeiro. Te gusta a ovella? Sí, encántame a ovella. Eu, mentras tanto, vou deixar aquí aos nos cociñeiros, vou marchar co público a ver que nos di a nosa comida de hoxe. Veña, arrancamos para, vamos. É que é verdad que me gusta a empanada, É verdad. É o meu cámara encanta a empanada. Encanta a empanada, sí. Sí, é verdad. Como estás, Marica? Hola, ben. Ben? Sí. Que te parece a ti empanada? Ben, a miña empanada é unha comida que me gusta moito. Sí. Ti Así dirías como que... para un entrante. Ti dirías que entre as cousas que non poden faltar na túa vida, unha empanada? Sí. De verdade? Sí. Para un entrante, unha empanada, un pulpo, para mí. Ou empanada de polvo, que tamén está moi ben. Tamén está moi rica. Queríache preguntar precisamente polas empanadas, porque hoxe facemos a de polo, que é que trouxeches ti, pero se non fose de polo, cal che gustaría? Pois a mí tamén me gusta moito a de liscos. Oh, que rica está. Liscos con carne. Que rica está a de liscos, Que rica está a de liscos. Se saben facer ben unha empanada de liscos, a panadería que sabe facer ben unha empanada de liscos, eu creo que non hai que engañe unha empanada de liscos, O peor son as calorías que teño. Tengo un poquinho de calorías, pero bueno. A ver. Despois un poquinho de dieta e xa está. Ou vas correr dar unha volta, un paseíño, ruta do colesterol, non? Exacto. Que máis nos dá? Bueno, Mari Carmen, vas vir conmigo porque chegou o momento de probar, vale? Vale. Veña, arriba, Mari Carmen, vamos para lá, veña. Opa, me gusta la empanada. Así todos los días. Sí, Todos los Ay, días. que mire isto, no, están os fornos todos aquí cantando, así que, Mari Carmen, por favor, axude ti a Xulio aí co forno. sempre te E eu vou contará axudar la aquí a Estefanía Colmeiro. Uepa! Ostras! O que temos aquí, O que temos aquí. Espera. Vamos ver, mira, estamos vendo a de Xulio. Estamos vendo a de Xulio. Sí, que mira, ahora vamos a pintar con un poquito de Mi madriña. Tedes que darvos Que presa, pintaza. compañeiros, porque hai que probar. É Pero así, ves como aí queda así. como o xal de la diña? Que pasada. O tema do viño. Nada, simplemente un pasada. poquinho que enseguida chupa. Por veña, vamos ver mientras tanto de Estefanía. Mira, vente por aquí, Mari Carmen. Mira. Esa, Y queda É que mellor. parece... Ten forma de Queda tortilla. mellor. Ten forma de empanada. Bueno, sí, vale, de empanada tamén. Pero ten como unha forma así de tortilla. Hola, que pasada. Co azúcar glass. Isto é unha empanada, Galicia. Isto que estades vendo é unha empanada, Non é broma. empanada. É unha empanada. Marroquí. É canela. Buah. Azúcar e Bueno, canela. Xa verás Mari Carmen, o vamos contraste. pa Esa nunca zona de probar. vira, sorpréndeme Eu tampouco, moito. vente por aquí. Ponte aquí, por favor. Vamos á zona de probar. Ai, Mari Carmen, cando queiras xa podes comezar ca de Don Xulio Mato, porque xa está feita aí a empanada con esa masa rápida, así que Probo xa. vai dando, cando ti queiras, é así. Mari Carmen probando, temos empanadas hoxe, non voltas co prato. Empanada de polo de Xulio Mato e pastela de polo, que é o que fixo Estefanía Colmeiro. Que ademais é marroquí, é unha receita marroquí. E aí tes tamén a pastela de Estefanía, mentras tanto, vamos repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como se chama vostede? Eu, Elena, Ai, Elena, un placer, Elena. A ver, por 50 euriños, como se chama a receita que fai hoxe Fanny? pastela de polo. Moi ben, 50 euriños que van para Elena. Elena, Dime, un bico moi grande, moitísimas grazas por chamar, vale? gracias a vos. Veña, hasta logo, Elena. Chao. Adiós, gracias. Que? Como estás? Moi ricas as dúas. Ah, xa probache as dúas? Xa probei as dúas. Xa probache as Eu dúas? son moi rápida. Teño que dicir que me sorprendeu moito, de verdade, a receita de Estefanía. Pero está nas túas mans, Mari Carmen, de Ordes. Ui. Quen gaña o a voltas co prato do día de Que hoxe? difícil me poñedes. Xa. Pero bueno, sabes que me sorprendeu, voume decantar por esta. Estefanía Colmeiro! Aí Esta tamén estaba moi A rica. vitoria